Señor Rodríguez, a usted non lle gustan as nosas enmendas pola nosa banda. A nos nunca nos foi tan doado de aceptar as súas enmendas, porque non presentou ninguna enmenda a estes orzamentos, non se esforzaron demasiado, así que simplemente na práctica se convertiu unha correa de transmisión do goberno. Esa súa idea da separación de poderes, unha idea de separación de poderes a que nos estamos afeitos. E polo que respecta as emendas dos grupos da oposición, nos imos aceptadas polos mesmos e exactos motivos que explicamos na comisión onde foron debatidas e que non imos repetir aquí por non aburrir a estas horas o personal. Así que vou aproveitar o meu tempo para contarles unha historia. Esta máis real que a das mil e unha noites e ten máis que ver cos mil e unha enganos e ademais que sirve para explicar precisamente os seus orzamentos. Dende mediados dos anos 70 ata mediados dos anos 80 se produce en todo o Estado un proceso denominado de concentración escolar que durou aproximadamente esos 20 anos. Durante eses anos, milleiros de escolas foron pechadas por todo o país. 27.000 escolas foron eliminadas durante ese proceso sumarísimo no que Galicia foi especialmente afectada. Surdiron nesa época, seguro que o recordan, os coñecidos como agrupacións escolares, coloquialmente chamados grupos. Pero sucedeu, como soe suceder, que os galegos non se de ser ese pobo manso que se pretende vislumbrar, se rebelou contra ese proceso. Sabían, os habitantes do rural, que perder a escola era un golpe mortal para a súa vida. Sabían que a escola rural que perderan era algo que non ían a recuperar nunca. E non faltaban as protestas mesmo dos alcaldes da chamada entonces Alianza Popular, en desacordo con ese proceso de desmantelamento. Por eso a dereita puso en marcha toda a súa rede caciquilla de influencia a través dos inspectores de educación a fin só réxime. E velaí que os que entonces eran simplemente prometedores políticos de Alianza Popular, como o señor Cacharro Pardo, inspector de educación, a señora Manolita Besteiro, inspectora de educación, o señor Celso Currás, tamén inspector, patearon aldeas e povos para enganar, como sempre, a ciudadanía. Señor Vázquez, eu creo que eu sou intolerante de iso de que fala o rodeo, pero estamos a falar de posicionamento das enmendas que para o que estes todo... Falar da situación do ensino no rural, que ten que ver con estes orzamentos. Señor Vázquez, que... Estou inaudito, sinceramente. No, verá, que... Isto é un debate de orzamentos e o segundo turno é para que vostede diga se aprueba ou non as enmendas. Dixen, e estou explicando por que. Por favor, estou a falar co señor Vázquez, ele feito para ello tempo. Señor Vázquez, o único que lle pido é, sinceramente, que asusten os turnos e eu podo ser todo o tolerante que queiran, pero claro, chega un momento que se non, non falamos das enmendas, nin falamos de se vostedes aprueban ou non. Entón, eu lle pediría, por favor, que se centre na medida do posible nas enmendas. Moitas grazas. Señora Martínez, non estou a falar con vostedes, estou a falar con o señor Vázquez. Señor Vázquez, pode continuar. Señora Presidenta, se me permite moi brevemente decirle que este deputado que está a facer uso da palabra creo que ten contrastado un esforzo importante de contención, educación, e non estou saindo para nada do tema. Estou a falar da situación do ensino no rural que está directamente vinculada cos orzamentos que os condenan precisamente a desaparecer. Non entendo a chamada a atención. Pode continuar, pero a chamada a atención é únicamente porque estamos a falar de se se aprueba ou non as enmendas, que para o que este turno. Entón, vostede pode falar, facer os rodeos que lle pareza, pero eu lle pediría que se centre na medida do posible. Moitas grazas. Ben, esas persoas, esos inspectores de educación, lles venderon que nas agrupacións escolares as familias terían mellores servicios educativos, colexos mellores dotados, con máis especialistas. Lles dixeron, ademais, que terían transporte escolar e comedor gratuito. Lles dixeron eso. Só lle, señor conselleiro, lles dixeron que iban a ter comedor gratuito, sobre todo para o alumnado transportado. Pero, rematados os servicios prestados, como mercenarios que eran o servicio do poder, os inspectores citados pasaron a ocupar postos de relevancia no Partido Popular. O señor Cacharro, presidindo o sultanato da Deputación de Lugo, a señora Besteiro e o señor Currás como conselleiros de educación na Era Fraga. Neses anos 90, os estudios e a comunidade científica denunciaban, e verá a presidenta como falo do tema,
O fracaso da política de concentración escolar e as súas nefastas consecuencias para o tecido rural, un fracaso constatable no progresivo deterioro das condicións de vida do noso rural por todos coñecido. Un fracaso causado por aplicar recinto extensivo modelo educativo urbano e industrial non aplicable nas zonas rurais galegas sin cabeceiras de comarca nin facilidades nas comunicacións. Mas este fracaso demostrado non se traduciu nunha desconcentración escolar e na creación de centros dimensionados e axeitados á realidade demográfica e social de Galicia. Pola contra, se continuaron e se continúan a pechar escolas. Nos últimos 10 anos, dende o ano 2003, 284 colexios pechados, casi 300 escolas menos en 10 anos. Pero non só se pechan escolas, non só se obriga menos de 3 anos a desplazarse ata 40 minutos en autobús escolar, coa climatoloxía severa, mesmo de zonas de montaña. Non só se suprimen paradas que obrigan a camiñar longas distancias nas frías mañás do inverno galego. Non só eso, sino que ademais as promesas do señor Cacharro, da señorita Besteiro e o señor Currás de comedor gratuito para todo o alumnado transportado se perden no tempo e enchen a súa cova das mentiras. Como se lle pode chamar a isto, señor conselleiro? Non é isto unha estafa educativa? Minte. Vostedes minten, minten, ato cando dicen que non minten. Minten, enganan, señor, estafa na cidadanía. E esa é a única realidade. Muchas gracias.